O Concello de Vilagarcía xa ten preparados os seus actos para conmemorar o 8 de marzo, o Día Internacional da Muller. O programa comezou esta semana coa inauguración da exposición Cartéis do 8M na Sala Rivas Briones, unha mostra de máis de 50 imaxes que recolle as diferentes convocatorias e reclamacións feministas dos últimos 40 anos. Vemos que a reivindicación non mudou nos últimos 40 anos, aí seguimos na loita. Cada ano vamos acadando alguna mellora, pero desde logo este é unha loita, bueno, pues que a ver se algún día ten o seu fin, pero aínda nos queda moito por avanzar. A mostra é cedida polo Museo do Pobo Galego. Dende o museo destacan a importancia de sacar das súas instalacións esta exposición para mostrar á cidadanía todo o que se loitou e o que falta por conseguir. É unha colección que mostra 40 anos de traballo de reivindicación. Eu creo que hai cousas que se avanzaron, pero é un camiño que ten que seguir. Esperemos que non dure tantos outros 40 anos, que sea máis fácil de levar a partir de agora. Polo menos esa intención de moita xente, de todos, polo menos de todos os que estamos aquí, non? De que as reivindicacións que en un momento foron moi importantes, pois agora debían de ser pois máis asumibles, non? Pero... Dende o Concello agardan que esta exposición desperte moitas conciencias e evitar dar pasos atrás en materia de igualdade. Que todas estas reivindicacións que están presentes en todos estes cartéis, falando da brecha salarial, do dereito a aborto, da violencia machista, pois que, por desgracia, sigue moi vixente. Se avanzou, pero queda moitísimo, moitísimo, moitísimo por facer. Seguimos discutindo en moitas ocasións sobre o dereito a aborto. Eu decía ora moi ben Manuel, estamos falando de pactos en comunidades autónomas do que se está pedindo eliminar as leis autonómicas de violencia de xénero. Eso non deixa de ser un retroceso terrible. A exposición estará dispoñible ata o vindeiro 25 de marzo.